Os feitos aconteceron na madrugada do domingo, cando os vixilantes detectaron a presenza dun grupo de furtivos na praia de Esteiro. Ao verse descubertos, fuxiron deixando na zona tanto os útiles de pesca como o marisco extraído, que ascendía a 300 kilos. Os vixilantes comisaron o produto e procederon a depositalo na lonxa de Esteiro para volver sementalo o día seguinte. Pero non puido ser, posto que os furtivos volveron a polo marisco e tras forzar a porta da rula levaron consigo os sacos de berberecho, cuxo valor pode ascender ata os 4.000 euros. O que pasou outro día co berberecho, collollo, fixéronos a xogada porque realmente despistámonos nós, porque se os collemos ás 5 ou 5 e algo da mañán tiñamos que esperar aquí, pero o que menos nós pensamos é que os forzarían a porta para levar o marisco. Claro, estamos falando dunha cantidad entre 3 ou 4.000 euros que eles, por eso, se fora pouco, a millor non se expuñían a esforzar a porta, pero como era moita cantidade de cartos, pensamos que por eso se o fixeron. O patrón maior de Muros recoñeceu que tras unha tempada bastante tranquila, os furtivos están a incrementar a súa presenza nas autorizacións da confraría e no que vai de campaña xa teñen comisado unha vintena de rastros. Insisten que se trata de equipos organizados que viven do furtivismo. Esta xente en concreto, os que fixeron estes son xente que xa vive deso, e que se dedica a vivir deso. Un día están aquí, outro día están en Noia, outro día están en Cabo de Cruz, e iso fan moitísimo daño, porque xa ves, estas cantidades de marisco a unha persona, pois imagínate os kilos que dan, se unha mariscadora está collendo entre 10 ou 15 kilos ao día, imagínate a cantos lle sacou o pan a cantas mariscadoras, que están pagando o seguro, están limpando as playas, que están vigilando, e claro, e ao final, por eso están moi enfadadas, porque é normal que estean, pero están facendo o traballo, o que pasa é que, claro, non podemos facer nada máis, nós temos as mans un pouco atadas, e ainda que nos collemos non facemos nada. Ademais de endurecer as sancións, dende o sector apelan a un maior control nas canles de comercialización deste marisco de procedencia ilegal. Por lo menos estas cantidades non é que vayan por unha casa familiar a venderlle 1 kilo nin 2 de berberechos. Eu creo que cando son cantidades posiblemente vayan ou ben para depuradoras, non podemos poñer nin nombrar a nadie porque eso sería insensato pola nosa parte, porque non o sabemos, non temos pruebas suficientes nin debemos señalar a nadie. Pero o que está pasando, que algo llos compra, eso está, porque se nadie llos comprara non pasaba o que pasa.